Boas noites, benvidos a esta sesión do Ateneo, na que vamos a presentar un libro de Concepción Arenal, La mujer del porvenir, la mujer de su casa. En primer lugar, en nombre del Ateneo, agradezco la presencia de nuestro muchísimo magnífico señor rector, de la vicerrectora Mar Lorenzo, del presidente y junta directiva del Ateneo, del secretario general de Cultura y de todos los compañeros ateneístas. El acto, tal como lo hemos organizado, va a tener dos partes. En la primera vamos a hablar primero yo de la concepción del libro y luego Carmen Blanco del contenido del mismo, y después complementaremos la sesión con la proyección del documental de Zaza Ceballos que ella misma nos presentará, y que es un documental sobre Concepción Arenal totalmente inédito, que se estrena aquí. Dentro del conjunto de actividades promovidas desde el Ateneo de Santiago para conmemorar el bicentenario del nacimiento de Concepción Arenal, presentamos hoy esta edición facsímil de sus dos libros, La mujer del porvenir, 1869, La mujer de su casa, 1883. Y quiero empezar destacando el papel promotor que el Ateneo ha tenido y está teniendo en la serie de actividades que en estas últimas semanas se han desarrollado en nuestra ciudad en homenaje a Concepción Arenal. Y lo hago porque me parece que ese papel fundamental y promotor acaso no se ha reconocido o no se está reconociendo como merece. Ya desde mediados del año pasado, la Junta Directiva del Ateneo, que programa sus actividades con bastante antelación, venía pensando en esta conmemoración, organizando, proponiendo y gestionando algunas de las iniciativas que luego se han realizado. Pero desde el primer momento estuvimos de acuerdo en que, además de las conferencias, los homenajes, las proyecciones de películas y documentales, las mesas redondas, el traslado del busto a un lugar más adecuado, los ramos y las coronas de flores, etc., lo más importante, lo fundamental, era estimular, facilitar y hacer posible la lectura de su obra. De modo que decidimos la reedición de algunos de sus libros, que al final será, junto con el busto, lo que quedará de todo esto. Inicialmente pensamos en recuperar La mujer del porvenir, que generalmente es considerado como su aportación más importante en el campo del feminismo, y que, como ha escrito quien mejor conoce a Concepción Arenal, Ana Caballé, cito, es un ensayo que haría fortuna hasta el extremo de que a menudo solo se la recuerda por este libro. Pero precisamente releyendo esta misma biografía escrita por Ana Caballé, encontramos un párrafo que quiero citar porque justifica esta edición. Dice Ana Caballé, concretamente en su página 313, es inconcebible que las ediciones que se suceden de La mujer del porvenir, que es su libro más citado, no incluyan su revisión y complemento escrito 13 años después del anterior y con un vuelo más superior, aunque más complejo. En La mujer de su casa, ella misma avisa de que necesitaba concluir lo esbozado en la obra anterior e incluso corregirla en algunos aspectos. En efecto, mientras está escribiendo La mujer de su casa, Concepción Arenal se da cuenta de que es conveniente o necesario revisar, ampliar y corregir el libro anterior. Y así lo hace, de modo que en 1884, un año después de haber publicado La mujer de su casa, aparece la segunda edición de La mujer del porvenir, corregida y aumentada, donde añade varias notas en las que rectifica y matiza algunas de sus opiniones de 1869. Por eso acordamos que lo mejor sería reeditar ambos títulos en un solo volumen. Y para ello tuvimos en cuenta que las obras completas de Arenal, preparadas por su hijo, que seguía las directrices e instrucciones de su madre, ya fallecida, en su cuarto volumen de las obras completas se reúne juntos La mujer del porvenir y La mujer de su casa. Como hay ejemplares, al menos un ejemplar de esa misma edición en una de las bibliotecas de la USC, decidimos
de acuerdo con los responsables de estas bibliotecas, hacer la edición facsímil que hoy presentamos. Propusimos esta edición a la Universidad de Santiago, que con el apoyo de la vicerrectora de Comunicación, Cultura y Servicio, profesora Mar Lorenzo, que nos acompaña, fue favorablemente acogida también por el director de su servicio de publicaciones, Juan Blanco Valdés. Y de común acuerdo decidimos que el libro estuviese prologado por una de las más cualificadas especialistas en la literatura femenina y feminista de la USC, la profesora Carmen Blanco, que también nos acompaña. En nombre, pues, del Ateneo de Santiago, agradecemos a la Universidad de Santiago de Compostela, a su vicerrectora y al director del Servicio de Publicaciones, la realización material de este libro, coeditado por el Ateneo de Santiago y la Universidad de Santiago, con la colaboración de la Xunta de Galicia. Y ahora, para que nos hable de este libro, doy la palabra a la autora de su prólogo, la profesora Carmen Blanco. Moi boa tarde. Antes de nada, quero dar as gracias a todas as persoas que estades aquí presentes por participar nesta homenaxe ou neste recoñecemento despois de 200 anos do nacemento desta nena en Ferrol que acabaría sendo unha figura de importancia internacional. Pois xa digo, as grazas pola vosa presenza e tamén quero dar as grazas ao Ateneo de Santiago e máis á Universidade de Santiago por terme proposto a min para prologar e introducir esta obra. Digo esta obra porque realmente os dous libros, La mujer del porvenir e La mujer de su casa, conforman unha obra unitaria. Xa o profesor González Serrán explicou as razóns. Ela, na súa etapa de madurez, pois preparou este conxunto que é o que a sitúa na historia do pensamento feminista, pois como unha figura moi importante no pensamento e da práctica asociada ao que di nesta obra, porque nela sempre o pensamento estivo asociado á acción. Entón, por estas obras e algunhas outras, podíamos dir, menores por tamaño, pero non en importancia, pois sitúa nun lugar de excepción e de importancia no contexto da primeira grande onda do movemento social feminista, a denominada sufraxista, que reivindica de maneira prioritaria a igualdade e, en concreto, a reivindicación do voto, que é un símbolo da cidadanía, pero realmente ela onde traballou máis directamente, e isto podemos ver aquí na obra, é na denuncia da escravitude das mulleres, entre comillas o de escravitude, a situación realmente pois de maltrato en moitos terreos, e de maneira especial pois reivindicou o dereito á educación que daquela non tiñan as mulleres e o dereito ao traballo digno, que non tiñan tampouco as mulleres de clase burguesa ese dereito, e as mulleres populares estaban, como estiveron sempre, pois nunas condicións de maltrato no traballo. Estes son algúns dos seus primeiros obxectivos, pero non esquece todos os demais: a petición de dereitos de igualdade e a petición do dereito á dignidade. E nese momento ela no que se centra é na reivindicación da capacidade intelectual das mulleres, e insiste un feito moi importante tamén, que aínda é unha mensaxe para hoxe: a importancia de combinar o cerebro e o corazón e as mans tamén
ou sexa, fai unha reivindicación do ser humano, muller e home, no sentido integral e con igualdade, matizando, por suposto, detalles, recoñecendo as diferenzas de base natural e denunciando os presuizos relativos ás supostas diferenzas derivadas de unha marxinación e duns presuizos e dunhas falsidades como as relativas a recoñecer as mulleres a intelixencia e a capacidade para exercer distintos oficios, distintas profesións e desenvolver o seu talento e o seu xenio. Todo isto o veredes aquí. Ben, non quero falar moito máis porque creo que xa me estou alongando demais, porque aí está, podedes lela e podedes ler o que escribín no prólogo, facendo un grande esforzo porque, explico por qué, porque cousas que ela dicía hai 200 anos hai que volver dicilas. Entón, para quen a sabe, resulta tremendamente aburrido e, ademais, unha pequena tortura. O de pequena é así un pouco irónico, non? Entón, ela tamén é consciente disto e dio, hai que seguir traballando, facendo cousas inútiles e durante moito tempo serán inútiles. Ela que quería facer cousas útiles e escribir para que conseguir cousas que consideraba básicas. Ben, aí estamos. Entón, fixen en ese sentido un esforzo para escribir este texto. Que quería decir, ademais, isto sí que me parece importante, hai sobre Concepción Arenal, ela que tiña unha grande intelixencia, moi exenta de presuizos, que procuraba a verdade, o coñecemento baseado na experiencia, na observación, e máis no raciocinio, e máis no acompasamento da razón co sentir, cos sentidos e co sentimento, co corazón. Neso se baseaba todas as súas aportacións baseáronse nisto. E no terreo especial, digamos, da denuncia dos presuizos que hoxe denominamos claramente sexistas e misóxinos, pois aí ela fixo un grande esforzo para denuncialos, pero ela mesma inda hoxe é, digamos, vítima, así podemos dicir, deses presuizos sexistas e misóxinos cando se afronta a súa obra e se lê e se analiza a súa obra e cando se fala e se interpreta a súa figura física, o xeito de vestir, o seu aspecto, o xeito de peitearse, sen contextualizar o feito de que o movemento feminista, o movemento de mulleres máis integral no que ela se inclúe, unía ética e estética e precisamente traballou ela e o movemento de mulleres pola reforma da vestimenta. Era moi crítica coas imposicións canónicas opresivas das modas, dende o corsé, por exemplo, que desa época, ou outras moitas. En ese sentido, ela buscou unha modestia, unha sinxeleza no vestir que tildaron de viril. Ben, sen entendela, sen comprendela, non? Cando resaltaba o corpo de maneira natural, co seu traxe talar, como por exemplo vestían os gregos ou a xente grega, esas túnicas longas, ou a xente en Italia. Ben, isto si me interesa recordalo. Tamén se analizaron moitas veces en moitos libros moi interesantes e moi bons as súas relacións persoais co seu pai, coa súa nai, co seu home, cos seus fillos, con outras mulleres, con presuizos misóxinos,
sexistas, pero non só, senón prexuizos de clase, que ela pertencía a unha clase social, pero tamén se desclasou grazas ao pensamento e ao sentir. Entón, isto deixese ver nos libros. A min é unha das cousas que máis e que menos me gusta. Digo, porque se falsea a súa figura e se malinterpreta. Entón, eu sempre pensei, e o que tratei de facer, seguro que non o fixen sempre con perfección, sempre pensei que había que tratar, como son do mundo da literatura e das artes, as autoras, os autores, os creadores e as creadoras, segundo o que eles dicían na súa obra, e non segundo eu pensaba que tiñan que ser. Entón, eu tratei de seguila, eso sí, tratei de actualizala e contextualizala neste momento. Isto é o que máis me interesaba dicir, como foi e sigue sendo vítima de presuizos, pero xa digo, non só de sexo, senón de clase, de religión, de cultura, porque é unha muller moi do norte, moi galega tamén. Entón, dende a perspectiva, por exemplo, moitas veces burguesa de outros lugares, non comprenden moitas cosas que aquí entendemos moi ben destas mulleres especiais. Isto é o que quería dicir hoxe. E agora ten unha palabra Zaza Ceballos, que va a presentar o seu documental sobre Concepción Arenal. Moitas gracias. Moitas gracias, profesor. Son ex-alumna. Que se meten aquí. Ele axudoume a facer a primeira muller que fixemos de Pardo Bazán. Concepción Arenal e o documental. Nos axudados de... Nos, a produtora na que estou, axudadas polo CEGAI, pola Xunta de Galicia e por Televisión de Galicia, temos feito durante un tempo varias biografías de mulleres. E Concepción Arenal foi unha das, creo, das máis difíciles de atacar, justamente polo que di Carme, porque eses prexuizos a veces, cando están na mente dos guionistas ou dos que traballamos dentro cos figuras, pois funcionan, é dicir, escápanse, ás veces poden estar aí, podemos ler a obra pero non coa meticulosidade que se pode facer desde a academia, non? Pero eso non nos quitou de atrevernos a facer estas mulleres. E por que facemos este documental? Cada vez que facíamos unha muller, unha película dunha muller, para divulgar a súa presencia, a súa existencia, se podíamos, a súa obra, quedábansenos moitísimos temas que non podemos tratar dentro das películas. Eu decía, que pena, non? Tanta xente que temos falado, José Manuel sabe que cantas horas tivemos falado do guión de Pardo Bazán, pero despois moito do que ele explicaba para acercarse a esa figura non quedaba na película, porque é moi difícil, non é un documental. Entón sempre fixemos estes documentais. Aquí, neste, no de Concepción, tivemos primeiro a búsqueda de algo que existira sobre ela, unha fundación, unha organización. Non existe, non hai ninguén que dun xeito central reunise a obra e o que quedou dela, non? Pero sí que atopamos, pois preguntando aquí aló, pois no Museo de Pontevedra, particulares e profesores, sempre a universidade a que nos axuda sempre a coñecer a obra destas grandes mulleres, personas que nos pudesen explicar todos os aspectos importantes que non se poden levar a unha biografía de película. Quen está neste documental? Están Guillermo Escrigas, que é unha persoa que non quero desvelar máis, ten o razón de ser de estar aí, xa veredes, e Montse Ribao, que ademais fuches tío que me dixo, ela é unha muller que che pode explicar sobre a súa obra bastante, ademais explica dunha maneira moi didáctica, porque, como di Carme, a obra de Concepción hai que lela e contextualizala, é difícil de prologar. Imagino que falábamos da descontextualización, o
o non entender moi ben o que decía ela naquele momento e poñerlle etiquetas sen máis, non? Ela faino moi ben porque queríamos tamén acercarnos neste documental un pouco o que ela era a través da súa obra. Estos son 45 minutos, pouco máis. Espero que vos guste. Hai pedaciños da película de vez en cuando para ilustrar tamén a figura, porque de vez en cuando a cabeza ten que descansar un pouco e pensar o que están dicindo os que saben. E a música que é maravillosa, que eu creo que é moi boa e que axuda tamén a comprender o sentimento e o tempo que ela tivo no que ela viviu. Nada máis, espero que disfrutedes. Vamos a ver ahora ese documental que, insisto, aunque Zaza no ha insistido en él, es un estreno. Se hizo en su momento, pero no se ha proyectado nunca.